en Galicia nunca se xera un tema dance en galego, e, bueno, decidimos os meus produtores e eu, pois, lanzar esta iniciativa. Pero a novidade tamén que sexa en galego, que sexa tamén un tema moi comercial, sobre todo tamén a voz de Isis creo que é moi juvenil. A canción, pois, resulta que por agora, nas miñas sesións, pois, moi ben, na radio tamén, pois, a xente parece que a pide continuamente. O do Eurodance, a primeira parte ven sendo votacións por internet, e logo a segunda, pois, en decembro, pois, hai un xurado que vai votar a mellor canción. É bonito saber que a primeira canción dance en galego, pois, representa toda España. Estamos aí traballando no novo single e sí, será tamén outro tema dance en galego. Ben falado. Alimento derivado do leite que se vende en vasiños. Yogur. Ves como sabes? Como ven, as formas de proxección exterior da nosa lingua son moi variadas. Os nosos pais, para convidaren a bailar unha moza, decíanlle: que, botas un baile? Hoxe as posibilidades son numerosísimas porque esa aproximación lúdico-amorosa entre dúas persoas ten algo de xesto teatral, pero tamén moito de momento irrepetible para a persoa que convida. Iso fai que o falante se esmere en ser creativo. As academias regulan as linguas, pero a lingua faise na rúa e en lugares como este. Queren un exemplo? Un día, se cadra, vostedes necesitan expresar que lles tocou facer a parte máis difícil e menos lucida dun traballo. Unha muller díxomo así: a min tocoume bailar co máis feo a peza máis longa. Non se pode decir de maneira máis simpática. Abur.